é dicir, prácticamente todo. E volve estar pasando unha situación que xa vos comentamos máis veces aquí na Hora Galega con outro marisco. Sí que hai marisco, digan as mariscadoras, é verdade que hai berberecho, pero unha vez máis non dá o talle, é moi pequechiño. Que significa isto? Ao ser tan pequechiño, mira, as mariscadoras teñen un cubo de 13 kilos por persoa, e que non dan chegado a eses 13 kilos, porque xuntan e xuntan e é absolutamente imposible. E por riba, din que traballan iso, baixo a auga, baixo o vento, e non leva nada para a casiña. Por qué? Porque hai menos cantidade e o berberecho ser tan pequeniño, os prezos tamén están tirados. Marisol, día de temporal, pero aquí estades, ao pé do cañón. Sí, non é que dá outra. Como vedes este ano a campaña? Floxiña. Din que hai pouco e que ademais non é moi grande, que lle está costando medrar. Xa o vemos aí, non? Todo é de terceira, ou cuarta, digo, mira. De precio podía... Estades contentos co precio ou así? Así. A ver, o de terceira, non está mal, pero o de cuarta podía estar un poquinho máis por riba. Canto vai, máis ou menos? A 3,25 €, 3,50 €. O de terceira? O de cuarta. O de cuarta. O de terceira? Estive semana, onde quedou, creo que a 7 €. Rosa, hoxe é un día malo ou é un día bo por aquí? Hoxe é un día normal, hainos bastante peores que este. Hai pouco e o que hai non é grande. Claro, a ver, hai moito marisco, pero non dá a talla comercial. Non sei se o mellor é que houbo moita salidade e ten que ter uns parámetros de outra maneira. Pasa o rastro e queda un camiño enorme de cría, pero do que vale moi pouco. E o que hai, o que vale, casi todo, terceira e cuarta. E segunda estamos vendendo moi pouquiño. E primeira, nada. Está moi duro, faz a rastreada e claro, é pouquiño solto. A verdade é que son 4 horas traballando moi duro, sí, moi duro, seguido. E tamén, a mesa sapónica tamén nos baixou bastante, que estaba a 11 € a pequena, e a fina igual, e tampouco non hai moita, non entendemos esa baixada de precios ou non hai demanda. Tío, que ves é que nos últimos anos vai a cousa a menos. A cousa vai a menos. Pinta mal, así? Pinta mal, pinta. Ten mala pinta. Que eu xa veño aquí, máis que nada, por tomar o sol un pouco, porque... Non, ata o día. Co diaxe que está... Hai que leválo con humor, non? E non queda outra. Leva un pouco de fina, e nada, eses berberechos que ves aí, que non son nin... Teño que coller 13 kilos e debo levar medio kilo. O sea, precio baixo e tamén... Collín onte 900 gramos, e se non chegas ao kilo non cho dan, só medio kilo. Entón, 400 gramos para a compraría, sabes? Mitad do traballo que fixen foi para ele, sabes? Que Falalo. Se foran 20 kilos non me importaba, pero en un kilo... Este ano non sei que pasa, pero este ano non hai... Berberecho costa moito collelo, e ademais que é moi pequeniño, non medra. Aí con forza, aí, veña, tesme que sacar unha ducia de finas, senón... A verdade é que é bastante triste, porque temos un marisco moi bo aquí en Noia, e pois a ese precio é un bo berberecho, doinos moito que vai a ese precio. Para que despois digamos que as cousas van caras. En fin, 7:51 da tarde, efectivamente, chegan os temporais, este é o primeiro temporal